A Mancomunidade do Salnés continúa dando pasos firmes para poñer en funcionamento Salnés Click, un espazo digital onde mostrar toda a oferta turística e comercial da comarca. A plataforma está preto de ser lanzada e dende o organismo comarcal levarán a cabo unha campaña de promoción para chegar a todos os comercios da zona. A iniciativa contará cunha subvención de 60.000 euros aprobada pola Cámara de Comercio. E a partir de aí se están a deseñar xa que accións se van a levar a cabo con esta subvención concedida, non? En primeiro lugar, se trata de impulsar o Salnés Click. En segundo lugar, instalación de señalización digital. En terceiro lugar, formación e alfabetización digital. En cuarto lugar, campañas de promoción e sensibilización da plataforma, non? Esta campaña completarase con publicidade en plataformas digitais, redes sociais e diferentes espazos públicos. Ademais, volverase facer un reparto de manteis e bolsas entre os comercios e establecementos hostaleiros da comarca. O obxectivo é dar a coñecer a web entre todos os clientes da contorna. Vamos tamén a volver a conceder aos nosos comerciantes material promocional, non? Comerciantes e hostaleiros. Vamos dar 40.000 bolsas a maiores das que xa se deron no seu día, que tamén fixemos unha rolda de prensa para presentalas, 60.000 sabalmanteles a maiores tamén dos que xa se deron no seu día, e en esas bolsas van a ir 40.000 folletos para que a persoa que compra no comercio vaya a ter tamén unha promoción da plataforma e saber como tamén a teñen que manexar, non? A parte comercial de Salnés Click será xestionada polos propios comerciantes. Por iso, os técnicos e os alumnos da Mancomunidade están se encargando da súa formación. E o que estamos facendo é axudándolle a estes comerciantes a subir os seus produtos, a explicarlles como vai a funcionar o procedimento de pago. Son temas complexos que necesitan unha parte importante de formación, claro, porque hai que ter en conta que aquí, cando se poña en marcha, estamos falando de realizar pagos e envíos de produtos, e iso ten que estar perfectamente engranado para que non se produzcan erros. A previsión é que a plataforma estea aberta ao público a semana anterior á Semana Santa. Deste xeito, os clientes poderán realizar as súas compras de forma online nos comercios do Salnés durante as vacacións.